todos, somos Pablo e Noelia, do Instituto Laxeiro, e estamos hoxe aquí para responder ao cuestionario feito por Moucha Ceibe e a súa compañeira. A primeira pregunta que nos plantexastes foi cal era o noso libro favorito en galego. O meu libro favorito en galego é Un animal chamado Néboa, de Ledicia Costas. O meu era Por setembro, de Xavier Quiroga. En castelán é Poemas de Emily Dickinson. O meu, Mamá, quero ser feminista, de Carmen de la Puerta. Da pregunta que nos fixestes de un libro favorito noutra lingua, mellor pasamos, porque nós somos de ler en galego. En canto aos libros que odie, pois eu, en xeral, todos os libros de historia. A min gústame todo tipo de libros. Que nos plantexastes sobre que pensamos das adaptacións a series, cine, etc. da literatura, eu penso que sempre que sexan fiéis ao libro e teñan certa calidade, que están ben. Pois eu opino que deixan moito que desexar. Eu, a narrativa en xeral, todo tipo de temas. Eu, drama ou misterio. Pola miña parte, nunca pensei en escribir un libro. Eu algún día escribirei un autobiográfico. Igual que fixo Casanova, esa portada. Sinxela, pero que sexa suxestivo, que incite á lectura. Canto de min mesmo, de Walt Whitman. E eu, Erros e Tantos, de Gonzalo Na Navarro. infancia, Eu lía todo o que saía dos boleches. a min gustábame todo o que me contase a miña avoa. Interesante. É o momento que máis nos gusta para ler e eu penso que na miña cama, antes de ir dormir. Eu no meu xardín a tardiña. Bueno, e aquí rematan as nosas respostas ao vosso cuestionario. A continuación, os nosos compañeiros farán outro vídeo plantexándovos outras preguntas a vos. Aula de Literatura Universal do IES Laxeiro.